Teatro Real, onde está a piques de comenzar o sorteo da Lotería de Nadal. E aquí teñen os auténticos protagonistas deste evento tan esperado, os mozos do Colexio de San Ildefonso. Señora, Dime, pódese saber quen é vostede? eu son a madre dos mozos que van cantar os premios. Son a madre, la que los parió. Pero ten pensado quedarse aí moito tempo? A ver, tampouco sabemos o que vai durar o sorteo, non? Iso non se sabe nunca. Eu trouxenlle uns bocadillos por si lle entra a fame. Jonathan, trouxenche aquí de foie gras, que comíate. Señora, non pode estar aí, Vaya por favor. por Dios, é de chourizo, vale che ben, toma. Aí ten. Señora, pode ir... Que quere? Non pode estar aí, pode ir pro público, por favor. Non pode estar aí no medio, No, pode... pare, o que menos quero é molestar, Eu non quero estar aquí molestando polo medio, tamén yo digo, Oíste? Peínate. Que se está vendo todo o mundo, pola... Mamá. Ahora mismo está todo o mundo pendiente de vos na casa. Por favor. Señora, por favor. Señora, por favor. Que queres? Xa vou. Podes... Vou, séntome lá. Oíste, ti, Kevin. Non andes a meter a man na nariz seguido, que ti tes esa costumbre. E queda feo, son os mocos. Sona. Ai. Ala. Ai, que me quedaba a silla, Dios mío. Quedaba a Pódese silla aquí. sentar dunha vez. Xa vou, relájate, relájate. Dios. Pero qué carnavalada de esta, Dios mío. Ay, caray. Ay, Dios mío, pero vos que pensar. A xente é moi. A xente pensa que por vestirse así xa vai ir a suerte onde eles. Non é unha batalla de tiro al plato, Si non xa vos daba, isto é o azar, o azar. Que tal? Perdón por tarar tanto, para que tive que facer unha parada no Gadis para facer unha festa de Nadal. Teñen tantas cousas e tan boas cousas no Gadis, cousa rica, cousa boa, cousa refrescante, cousa fresca de verdad. Todos os produtos de calidad, máxima proximidade. Se non nos toca a lotería para domingo, non pasa nada, porque a sorte nosa dos gallegos é que temos un supermercado noso, daqui, Galicia, daqui, dos nosos, da nosa xente, que nos pon todas as cousas. Non toca a lotería, non pasa nada, seguimos sendo ricos igual. Vale, con Gadis, tócanos fijo. Xa sabedes, facer a compra sempre no Gadis de confianza. Ahora. Podemos empezar xa? Espera. Que tal? Antonia, aquí estamos. Podemos... Ningún folio, joder. Ningún folio con bolígrafo. No. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos?
Podemos empezar xa, por favor. Hostia, tocounos o tiquismiquis. A lotería non toca, pero os tontos tócanos a todos aquí. Quen atende as mesas? Unha de pulpo! Dicía, traer un folio, un bolígrafo, polo menos. Explicaronlle en que consiste o noso traballo? Este que temos traballo non é un traballo moi duro, verdad? Usted é irmão de Octavio Villazala, pode ser, por cosa. É unha vez ao ano. Temos que estar pola mañá, o día do sorteo, e o único que temos que facer é cando veñen os nenos ca bola, facer. É correcto. Sí, señor. Nada máis. Soño criminal. Perfecto, pois comezamos o sorteo. Veña, vamos a... Arranca o sorteo da Lotaría de Nadal do 2024. Crucemos os dedos. Sorte para todo o mundo. 15.830. 1.000 euros. 10.700. 1.000 euros. 69.352. 60.000 euros. 69.352. 60.000 euros. 69.352. 60.000 euros. 69.352. 60.000 euros. Un quinto premio, a ver se van salindo rápido os premios e podemos marchar xa dunha vez. Vale. E a ver se cae moi repartida, a ver. É que esperaba de son os meus fillos, Ah. Esses son fillos meus, criaron-se na Arousa. E na Arousa os décimos quitan-che unhas mans. Dios, onde deixaría as gafas que nos vexo desde aquí? Estuvera... Telas na cabeza. Ah, sí. Sí. É correcto. Dáo por correcto usted? Venga, perfecto, ya está. Muy bien, listo. Pa que yo enseñar, non me fiades de mí, o que? Ten que andarlle enseñando todo. Xa me lo É dijo. protocolo. Protocolo. Que protocolo? Te va parvada. A ver, somos 4 na mesa, vai que enseñar aos 4. Digo cheu que é correcto. 1.000 euros, xa está correcto. Darlle pa diante, darlle pa diante. Sí, é correcto. A ver como se move, van como a muñeca de famosa. A ver, cántelo por última vez. 69.352. 60.000 euros. Fai falta berrar. Fai falta berrar. Apuntábamos de boa gana. Queren deixar que canten os rapaces, Que teñen unha voz prodigiosa como a de su madre. 88.888. Pode deixar de cantar números que non son os que tocan, que confunde o público. Ti queres que che parta a cara, mamón?